Hola, avós, son Xoel. Cando me a vosa casa, quero que xoguedes comigo á cocinita. Tamén me gustaría que viñérades ao cole para falarnos e contar un conto. Unha aperta e un bico. Xoel. Abuelo Miguel, me gusta montar no teu tractor e axudarte a plantar cousas con as miñas botas de dinosaurio. E tamén me gusta axudarte a levar las ovellas para arriba. Unha aperta, Hugo Baralve. Hola, avoa Carmen. Gustoume moito estar contigo porque eras moi boa, moi guapa e pintábamos xuntos. E quérote moito e sei que me miras desde o ceo. Un bico moi grande, Eloi. Sigüeiro, martes 21/1/2020. Querida avoa, encántame que me leves ao cole. Eres a mellor porque sempre queres que nós estemos cómodos. Quérote moito e encántame ir a xogar á túa casa. Eres moi guapa. Encántame ir a Portosín contigo e pasalo moi ben en verán na praia. Moitos bicos, Chanel. Hola, son Pablo. Que tal estás? Eu ben, e ti? Encántame cociñar contigo. Bótote de menos. A ti que che gusta facer? A min xogar contigo. Cando volveremos a vernos? Que quero xogar contigo outra vez. E encántame como cociñas para min. Chao, moitos bicos. Quérote. Mua. Sigüeiro, 20 de xaneiro de 2020. Querido avó Jesús, xa sei que estás no ceo, pero sígote querendo. Eres o meu héroe, porque cando estabas no ceo facíasme unha tortilla riquísima. Bicos, bicos, bicos e bicos. Un abrazo, Gisela. Ola, nona, que tal por Coruña? Desexo que veñas a casa para dormir xuntos e ler xuntos. Eu tamén quero ir á túa casa, si podo, claro, porque gústame ir andar ao lado da praia contigo e así nos ensinas moitas cousas de Coruña. Ti es moi alegre, aínda que ás veces te enfadas con nós. Gústache estar coa familia e nos divertimos moito. Tamén che gusta aprender cousas. Viaxas e fuches a moitos sitios. Eu querería ir contigo a algún. Fas moito deporte. Teño ganas de que o tempo pase para podernos ver. Un bico enorme de parte do teu neto Mauro. Sigüeiro, 23 de xaneiro de 2020. Querida avó, aínda que xa non estés aquí, sigo pensando en ti. Lembro todos esos días que tanto te rías. Cando xogábamos xuntos ás cartas non me deixabas facer trampas. E se xogábamos ao dominó, a avó dicía que eu era mellor. Cando iamos á taberna pola semana mercaba algunha lambetada e se tiñas que traballar eu queríache axudar. Para merendar e cear sempre había que pelexar. Collíasme no regazo e eu dábache un abrazo. Nunca te olvidarei, es unha avoa de dez, a túa netiña. Miña avoa querida, a miña preferida, tes un corazón como se fora dun melocotón. Cada día que che vou a visitar éntrame ganas de xogar. Nós paseamos o can o primeiro día de verán. Cando cociñas a túa comida, a que máis me gusta é a cocida. O teu caldo e a túa sopa, imos todos a tomar unha copa. Cando contas unha historia desas que lembras de memoria, algún día heina contar a quen me queira escoitar. Sigüeiro, 21/1/20. Querida avoa, miña entrañable avoa Josefa, tocoume unha difícil tarefa, teño que escribirche un poema, a ver si vale a pena. Como escribir nunha folla todo o que sinto por ti? Eres toda unha loitadora que darías a vida por min. Avoa, miña avoiña, moi queridiña, sempre divertida e moi bailarina. Encántache ver telenovelas e non te perdes nada delas. A túa neta máis pequena non quere quedarse coa pena de non deixarte contenta e non fagas a cea. Unha aperta, Laura.